Sí, Óscar. Ben, estamos todos logo. Bos días, damos comezo entonces a sesión plenaria do 28 de maio de sesión ordinaria do 28 de maio de 2026. Primeiro punto, aprobación da acta da sesión anterior, si estades todos de acordo en que este ben. Sí? Sí. Non notastes ningún fallo? Vale. Aprobamos entonces por unanimidade o primeiro punto. E segundo punto, asuntos de urxencia. Estábamos aí pendentes de un par de cousas que ao final non se puderon traer ao pleno. Pasamos entonces non habendo asuntos de urxencia. Vos non tedes ningún, non teño constancia de ningún. Pasamos ao terceiro punto, decretos e resolucións. Tovestes a vosa disposición en tempo e forma toda a documentación. Tedes alguna cousa? Vale, perfecto. Sí, a min gustaríame que nos aclarara algún simplemente quero que conste en acta, porque é información que consideramos que teñen que coñecer os veciños. Un dos decretos, se non mal recordo, é o número 23, é sobre 123,04 relacionados con gastos que pasa vostede, dietas, gastos derivados da asistencia aos eventos relacionados na súa solicitude. Pasa gastos de xaneiro ata abril por 123,04 euros. Para que o coñezan e o saiban os veciños. Logo gustaríame preguntar, isto sí que xa é unha aclaración, hai un decreto que fala de 540 euros que se lle pagan á Confederación Hidrográfica do Miño-Sil. Gustaríame saber se é unha sanción, porque... O que lle podo dicir con respecto ao pago fíxose para acollernos precisamente como o propio decreto pon as bonificacións por pronto pago. O expediente teno a súa disposición no Concello, pode consultalo sin problema nenhum. Xa consultei, vale. Pero pregúntollo porque os veciños teñen dereito a sabelo, estamos nun pleno en directo, entonces se usted me contesta, ele saberano. Se non, terei que publicar a información adicional. Vale, pois publica usted a información adicional. Eu hasta onde eu chego, isto é unha sanción. Bien, perfecto. Por un vertido a Confederación Hidrográfica do Miño-Sil nos sanciona. Se usted considera que é o que ten que facer, pareceme ben. Eu teño que dar explicacións á veciñanza, eso estou aquí, a vostede tamén. Vale, outro decreto, porque no último pleno, cando falamos dunha sentenza que perdeu, vostede encheus a boca dicindo que non lle iban vir costas por un xuicio contencioso administrativo que perdeu contra un xornal digital, e resulta que, daquela o importe da factura eran 2.141,70 os servizos que prestou esta empresa, e agora veñen 2.318,66. Pon que son intereses legais, o sea, que son as costas. Vostede dicía que non lle constaba que viñan as costas. Son estas as costas das que faláramos aquel día? A mí non me consta que na sentencia que teñamos costas. O expediente está aí, se foi o que se pagou. Que son para vostede intereses legais? Pois non sei, non controlo, non sei o que quere dicir eso. Se hai unha diferencia do servizo de 2000... Eu estudiei para técnico agrícola, non estudiei Dereito. Bueno, pero vostede fío a documentación. Normalmente, eu cando me toca isto asesorme. Claro, pero vostede firma un decreto no que hai unha diferencia de 176,96 euros con respecto á factura que se lle debía a esta empresa por facer o mantemento de publicidade e de redes neste Concello,
ve unha diferenza de 176,96 euros e non se para a preguntar que son. Aquí pon intereses legais. Bien. Se é un contencioso administrativo, vai ter costas. Estas son as costas que vostede perdeu por chegar nese xuicio 2 anos máis alá, para despois allanarse, como nos explicaba no último pleno. Entonces, mire, faga o favor de explicalo ben, porque os veciños teñen dereito a saber que pagamos 176,96 euros porque a vostede lle saliu da gana, porque se acabou allanando, acaboulle dando a razón a esa empresa. Canto me dice? 176,96. 2.141,70 menos 2.318,66 é o que dá. Sí. É unha resta, Son anotacións miñas. Sí. Siga. Entonces, eses cartos teñen os veciños dereito a saber que se pagaron porque a usted lle saliu da gana chegar ao proceso 2 anos máis alá para despois chegar e allanarse. Pero estes cartos tiños que pagar vostede, non os veciños. E van os pagar os veciños. Entón, que conste en ata e que quede en pleno indirecto para que o saiban. Porque a próxima vez que polo menos me contradiga, diga unha verdade, se despois vai entrar un decreto con eses gastos, que parvos non son. O último decreto que vin é de facturas. Chamanme a atención dúas facturas, unha é unha factura de transporte de tractores por un importe de 297,50 euros, gustaríame saber que foi, a que se destinou. E a outra? E a outra é unha factura na que, non vou dicir a empresa, que agora xa sei quen é, factura atención protocolaria, visita, obra, residencia, conselleira, presidente da Diputación, consorcio, 720 euros. Sí. Vale, podenos aclarar ambas dúas facturas a que corresponden? A dos tractores é por 297,50 e a visita protocolaria 720 euros. E a outra é? 720 euros. A visita 720 euros. Visita protocolaria, obra, residencia, conselleira e presidente da Diputación. Vale. Que máis? Non hai nada máis. De decretos? Non. Vale, e de resolucións? De decretos e de todo o que ven neste par, neste punto. Vale. Quedame Bien. Ah, Corre. Podo... Sí. Despois tamén sobre o decreto 51, que era sobre a incoación de penalidades da obra do Camiño de Davides. Ao final sabemos o importe dos 5 días, porque según pon aquí, ao final quedouse en 5 días de demora despois de a empresa alegar. Sabemos un importe que lle vai... Eu agora mesmo na cabeza non o teño. O que sei é que se lle fixo un requerimento á empresa, hai un aval que está depositado e en caso de que non faga efectivo a empresa, o que se vai facer executar é o aval. O sea, vamos a cobrar o que haxa que cobrar, que agora mesmo non me sei a cantidade, o que haxa que cobrar, aí non vamos a desquitar no aval que está depositado. Nada máis. O sea que, se el non está de acordo, vamos a executarnos de maneira directa o que é o importe. canto é o aval? A cantidade do aval? Non sei, agora mesmo está no expediente. Non o teño na cabeza. Pero cubre? Cubre. Ten que cubrir. Nada máis logo. Non. Vale, perfecto. Entonces, o problema é, entendo que o problema para ustedes e as grandes preocupacións que poden ter os veciños de Trasmiras son que o alcalde de Trasmiras cobre en gastos, en parkings ou en... que non son todo, son os que me acordo de coller o ticket e metelo para ali para o coche. Desde xaneiro hasta abril, en 5 meses, 123 euros. Vale. Xaneiro a abril son 4 meses, non? Vale, 4. Sí. Pois aprenda a Disculpe contar. usted. Disculpe, que me equivoquei un mes. 123 euros. Eso é o que máis lle debe doer a cabeza aos veciños de Trasmiras. O que máis lle debe doer a cabeza aos veciños do Concello de Trasmiras é 176,96
nun procedimento legal, vale, 297 de transporte de tractores para colaborar cos agricultores do Concello nas súas demandas como fixemos público desde este Concello, apoiamos e compartimos as demandas que estaban facendo os agricultores pois nas manifestacións e nas movilizacións que fixeron. Foi unha maneira de colaborar. E despois 720 euros por un acto de protocolario que se fixo no que viña pois a conselleira de Política Social con todo o seu equipo e co consorcio. Estábamos os veciños a Comisión dos Veciños da Comunidade de Montes do pueblo de Trasmiras, que foron invitados todos. Non puido ir a presidenta por culpa de que tiñan que atender o seu negocio, como debido a hora, era hora de comer, ten un restaurante, pois olhe, non puido asistir. Así asistiu o secretario e o vicepresidente ou o tesorero. Que tamén creo que algo nas redes vin, ou me contaron, porque normalmente das redes a min contan, que se mezclaban allos con bugallos porque estaba Ayuso. Ou de verdade non os entendo, de verdade, non vexo. Nas redes de quen? Nas redes, comentarios. Pois... Vale. Ese día, evidentemente, dada a hora, tomei a decisión, xa que está na autoridade do alcalde tomar a decisión de utilizar unha pequena partida que hai no Concello, que normalmente nunca se gasta, pero este ano, pois olhe, decidín pois invitar a comer a toda esta xente que participou activamente no proxecto da residencia de maiores e que sin o seu traballo de todos, sin niveles, nos xuntamos aquel día para celebralo e son as horas que son e pareceume correcto ter esa diferencia, pois, tanto que a conselleira como a presidenta da Diputación, os seus asesores ou a xente que traía candeles, a conselleira que a xente que traía, os concelleiros que estaban aquel día presentes, a comunidade de Montes, de comuneros de Trasmiras, que éramos os que estábamos. Entonces, como estaba dentro das miñas competencias, decidín facelo. Non sei se iso é o que lle preocupa a vostedes como oposición, se iso é o seu proxecto de futuro para Trasmiras, é que hasta me pon nervioso. Hasta me pon como veciño. Prefiero coller e calarme a boca e non perder a educación. De verdade, están os expedientes aí todos. Hai uns días aprobamos un pleno de 1,5 millón de euros. Estamos sacando para diante os proxectos que querían os veciños e estamos sacando para diante os proxectos que benefician os veciños de Trasmiras. Ao fin e ao cabo é o que me preocupa, é o que me queda. Non me preocupan estes gastos que, en último caso,
sí, poderían ser evitables, sí, pero hai veces que hai que gastalos. Se o que mal gasta este alcalde son 123 euros en 4 meses, 177 euros, nunha mala decisión ou nunha boa decisión, eso hai que saberlo, e habrá opinións. 297 euros por apoiar aos nosos agricultores, xa que moitos deles eran xente xoven, agricultores e agricultoras de Trasmiras, e non solamente de Trasmiras, senón da zona, igual que apoiaron os outros concellos, que tamén, cada un, isto é unha conta, digamos, que foi feita por varios concellos e que colaboramos varios concellos, e 720 euros, pois a min preocúpame moito máis outras cousas e outros proxectos nos que estamos traballando este grupo de goberno, que en breve os veciños terán conocemento e lle daremos conta da xestión deses proxectos. Proxectos que están comprometidos e proxectos que serán unha realidade neste último ano de legislatura. Así que, se ustedes consideran que isto é a súa obligación e o seu traballo, a mí pareceme ben. Gustaríame que nos deran máis ideas e poder aprender algo do seu proxecto. Que repito, ainda non o sei. Non sei que proxecto teñen para Trasmiras. Moitas gracias. Podo aclararte algo? Breve, serei breve. Bien. O único que facía referencia era que non se aclarara a que pertenecían as facturas. Nada máis. Vale. O que pasa é que as preguntas, a comprensión é a que é. Xa lle dixen en máis ocasións, e repito, lle vou dicir unha vez máis, moi claro, se o seu proxecto é ou son eu, Deixe de ser tan egocéntrico. non se trata de egocéntrico. O único problema que ten usted e o único proxecto que ten usted solamente son eu. Solamente son eu, non lle conozco outro. E moi poucos argumentos debe ter contra min cando solamente ten un insulto contra min. Será polo Entonces, sí. entonces, non fai falta dar máis explicacións. Xa lle digo, como veciño de Trasmiras, gustaríame que a oposición do Concello de Trasmiras, do meu Concello, fora con usted de viños, como a anterior, non? Non se trata disso. O de eso. problema é que agora ten a oposición que está moi mal acostumbrada, porque vivía moi ben que non facía nada. Estou no uso da palabra respete. Sí, sí. Gustaría meter unha oposición, primeiro, que tuvera proxecto po Concello de Trasmiras, primeiro eso, que tuvera máis vista e que vira e que lera entre líneas, que lera un pouco máis entre líneas, que hai veces non é solamente ler, senón hai que entender o que se lê. Hai que entender o que se lê e velas vir. Sí, non, veas usted, sí. Velas vir. Non entendo os E decretos. despois o que me gustaría é que a oposición tuvera máis... Non, falo alto para que me oia claro. Que tuvera máis educación, que tuvera máis educación e máis respeto. Non me chille que sorda non estou. Punto, nada máis. Non se trata de outra cousa. E dígollo como veciño. Non estou dicindo como alcalde. Pero que veciño? Se vive en Xinzo. Tanto veciño, tanto veciño. En Xinzo durmo, porque me toca dormir en Xinzo. Os veciños saben onde vivo. Sí, home, sí.
Perfectamente. Cando sufrimos os cortes de auga, vostedes sufreos. Cando quedamos sin luces de noite polas públicas, vostedes sufreos. Sí, home, sí. Sí, home, sí. Madre mía. Recoñeza que lle molesta ter oposición. Pero mire, se me votaron os veciños, eu cumplo co meu traballo. É o que hai. Vais a presentar as próximas eleccións? Sí. Vale. Xa lle dixen, excepto si morro. Bien. E se os veciños queren que volvamos a ir, saímos. E se non pasa nada. Nós vivimos do noso traballo e sabemos facer un montón de cousas. Vostede, se queda sin a Diputación, non sabe facer nada, porque non sabe o que traballar. Xa que entra en ataque vai levar tamén. Eu non ataco. Sí. E non me levanta a voz, Eu non ataco. Eu non levanto a voz. Falo alto. Pois fale máis baixo, Non. Se non, poñase un pinganillo. Xa lle digo. Aparte de ganar das eleccións, ganolle tamén en educación ao respecto. Si, en humildade, en pode ter por seguro. Sí. Pode ter por seguro. Sí. Non o dudo, Non. Teño claro. Sí. Terceiro punto, decretos e resolucións. Cuarto punto, rogos e preguntas. Ten ustedes rogos e preguntas que facer? Sí, gustaríame saber cando está prevista a inauguración da residencia. Cando este prevista, sabreino, en canto non lle podo dicir. Vale, pois gustaríame que nos lo comunicara, formalmente e oficialmente. Vale. Lea entre liñas. Perfecto. Tamén, cando se van a levar a cabo todos os desbrozos no que son os pueblos? Hai algún plan ou... Digo, se hai algún plan ou algo previsto. Sí. Está entregado o plan na consellería. Estáse executando? Por ahora non. Estáse contratando a brigada que farán eses desbroces e a persoa que vai ser competente de revisar todas as fincas, pero hasta onde chego ainda hoxe están en tempo e forma os veciños para desbrozar o deles, polo tanto tamén estamos en tempo e forma de empezar a desbrozar o noso. Ata o 31 de maio. Bien. Bueno, eu solo é un apunte. Que día hoxe? 28. En 2 días o que non se fai, quer dicir, todos os pueblos están sin facer, non se Vale, fai. pero usted xa lle expliquei o ano pasado, non sei, podo lle dicir máis alto? Non necesito, non estou... Máis claro non. Eu digo yo que dino... Máis claro non. Usted está equivocado, xa lle dixen o ano pasado. E xa, volva a ler... Sí, sí. Volva a ler que teno que volver a ler porque ainda non o entendeu. Entonces, hai veces que hai que lelo varias veces. Sí. O Concello de Trasmiras ten un plazo para executar uns traballos. Vale? Entonces, dentro dese plazo, hai que facer unhos desbroces. Hai que facer unhos desbroces. Vale? A partir de aí, hai tempo. Durante todo o brao, habrá que parar cos desbroces cando non lo digan, e habrá que facer as cousas como poidamos, non como queiramos. Eu a min, claro que como alcalde a min gustaría meter hoxe todo desbrozado, todo, pero a realidade non é esa. A realidade é que ainda houve unha resolución por parte da Xunta de Galicia de un plan que non lo aprobaron. Entonces eu, en canto non me resolven o plan, non podo empezar, verdad? A que o sabe? Sí, perfecto. E tamén que di no plediga. Vale. É o plan que aproba a Xunta anualmente. Perfecto. Volva a lelo. Non, volva a lelo non. Volva a lelo. Volva a lelo vostede. Non, eu non teño que lelo. Non, que non teño... Eu sei os convenios que eu firmo ca Xunta de Galicia. Entonces, volva a lelo. Volva a lelo vostede. Eu sou insuficiente. Perfecto. A competencia de quen é? Tire valores fora o que queira. Non se trata de valor fora. É si. Estou intentando explicar, e a documentación está a súa disposición, dos convenios que se firman ca Xunta de Galicia. Punto.
Se acabou. Se lle vale a resposta, bien. Se non lle vale, pois, pareceme ben. A resposta que Igual. vostede día tras en consideración. Eu non sei. Estamos convenios, firmados, Vale, vale. a súa disposición. Sí. Se os quere ler, están a súa disposición. Vale. Sí, vale. Algúnha pregunta máis? Sí. Cando se vai pôr en funcionamento o equipo que temos de son e imaxe? Primeiro temos que ter activado o novo presuposto para poder ter partida e poder executar as novas partidas que non puideron ser prorrogadas do exercicio anterior porque non estaban no presuposto anterior. En que influe en eso en activar o equipo de son? Vale, pero non estou dicindo. Que pasa, ten que vir unha empresa a facelo ou a que se refire? Poderemos... Porque isto está posto e pagado, non? Sí. Entón é usalo. Cal é o Bien. problema? Estoulle dicindo a resposta se lle vale, vale. Non, é que non Repito entendo. o mesmo. Bueno, pois a resposta é esa. Que non ten cartos para poñer a funcionar algo que está comprado e pagado. No momento que este en execución o novo proxecto, valoramos por funcionar, pois, eso. E que todos os vecinos poidan disfrutar dos plenos en directo na páxina do Concello, na páxina oficial do Concello. Vale. Vale bien. Non, pero bueno. Non se sabe explicar mellor. Pois parece ben. Ou non entendo este mellor. Que tamén pode ser outra posibilidade. Vale. Algún rogo ou pregunta máis? Ninguna. Levantamos o pleno logo.